Concentración veciñal para denunciar os abusos da banca sobre a súa clientela. Hoxe comezou o calendario de movilizacións anunciado pola Federación de Asociacións de Veciños de Pontevedra, Castelao. Están presentando as contas de beneficios, que así o podemos decir, do ano 21, e non pode ser, por exemplo, se estamos diante da banca, que o ano pasado pois tuvo, según eles mesmos indican, 323 millóns de beneficio, e a nós pois as contas bancarias, as nosas e as de todos os clientes, pois vemos como nos queiman a comisións. Incluso despois temos que fazer reclamacións polo tema dos préstamos, se tes un préstamo que tes que reclamar a parte das comisións que che cobran. Enfadanlles as comisións desorbitadas, pero tamén os recortes nos horarios de atención ao público e que para facer moitas operacións teñan que recorrer os caixeiros. Antes a usura era un delito, resulta que agora a usura é unha virtud. Asumido pola sociedade, asumido polos bancos. Se restringiu moitísimo o horario de caixa ata as 11 da mañá. E aparte diso, ora todo hai que facelo por internet, co rollo dos móviles, co cal a xente que non controla se lle estafa un montón de xente, de cartos, e ademais eso tamén repercute nos postos de traballo dos bancos, que cada vez hai menos xente atendendo. Eu fun onte a sacar cartos ao banco, os meus cartos, e dixéronme, tes que quitalo coa tarjeta, porque se non te cobramos 2 euros. É dicir, me cobraban, quitar cartos meus, me cobraban por poder quitalos. Eso é tremendo, vamos. Hoxe estreáronse cunha protesta diante da oficina que a banca ten na rúa Augusto García Sánchez, pero dende a Federación aseguran que levarán as súas denuncias a outras entidades. Ten que o Goberno de España e ten que a Xunta teñen que deixar de darlle cartos, non exixirllos, teñen que devolver os cartos que nos quitaron a todos nós, e a Xunta ten que deixar de subvencionar caixeiros automáticos, porque entendemos que a atención ten que ser moito máis personalizada, non? A intención da Federación é mobilizar tamén o movemento veciñal de toda Galicia cunha manifestación masiva aínda por concretar.